antes de nada, bueno, son Ana Tembra, porque parece que o meu nome non aparece recollido no libriño, pero eso, decir que traballo en Gabinete de Arqueoloxía aínda agora, aínda que a intervención, como indico a tempo, o título foi escollido, Vieiro ao pasado, porque pasaron case 15 anos da intervención que fixo o gabinete. De feito, eu non era a directora non pode estar hoxe con nós, e Paz Blanco San Martín, unha das xentes de Gabinete de Arqueoloxía, e a que lle agradezo ter contado comigo. Tamén quería agradecerlle tanto a María, cando me chamou para se me quería traer isto e presentalo aquí, como Museo de Pontevedra por organizar isto, como vou facer de agar no soporte técnico que nos dou, e as dúbidas e todo. Moitas gracias a todos, e a todos que non coñeza tamén que se dean por agradecidos. Como vos decía, Vieiro ao pasado, a escolla do título é porque vamos a volver ao moi pasado, que estamos falando aquí destas arquitecturas efémeras que teñen o seu pouso no bronce, no calcolítico, dependendo as como queiramos usar a terminoloxía. Eu aquí un pouco complexada co que traio, porque podedes ver, non é moita cousa, pero ten sorpresas, non tantas como as de Andrés, xa lo digo, podíase chamar Vieiro pasado, coma dous pinos, pero non vai ser así, porque el tamén escavou unha. Entón, aquí Andrés hoxe non cola. Entón, fai 15 anos, fainos este mes, estamos en maio do 2008, durante os traballos de control e seguimento, isto Vieiro é o nome que ten o parque eólico que sacou á luz isto, chamase Parque Eólico do Vieiro. O Vieiro é un camiño, según día a RAC, que está feito formado a forza de pasaren por el, un camiño estreito formado a forza de pasaren por el a pé persoas e animais durante un período de tempo que deixa a súa marca. Pois, efectivamente, leva pasando moito tempo xente por ali, e isto veno a corroborar. E o parque eólico do Vieiro está, Vieiros hai moitos, porque tamén cando me puxe no Google Maps a buscar Vieiro de novo para refrescar, mandábame Vieiro de non sei donde, Vieiro de non sei canto. Entón dixo, centrémonos, donde está o Vieiro? Pois o Vieiro está na provincia de Ourense, nos concellos ourensás de entre Berea e Bande, que por certo Berea é un sinónimo de Vieiro, co cal todo está un poquinho relacionado, por aí está claro que alguén pasou. Pertence ás comarcas está aí estratégicamente entre as comarcas da Baixa Limia o sur e as terras de Zalanova polo norte. De feito, é un paso en altura, porque a altitude por donde pasa a estrada son 800 metros, máis ou menos, pero nas serras chegamos aos 1025 metros. E o xacemento se atopa rondando os 900. Quero dicir, ali pasaron e esperaron un pouco, supoño que sería no verán, non no inverno, porque estamos nunha zona de bastante altitude, que ten unha boa visibilidade tanto para cara ao Val do Miño o norte como o Val da Limia o sur. Entón, dende o punto de vista estratégico, está moi ben aí ese paso que comunica dous vales tamén de dous ríos potentes e que posiblemente xa dende ese momento tuvesen relación. Porque saiu, aquí está. Nos estábamos facendo un traballo de control de seguimento, xa se fixera un previo estudio de impacto ambiental antes da construción do parque,
É que non me gusta falar moito do parque eólico porque non está correndo os seus mellores momentos. Non estamos nos mellores tempos dos parques eólicos, entón, sospeitosos de palas e parques eólicos, absténganse, sabes? Entón, eu, eso. Pero daquela a xente non lle causaba, non eran tan visibles, debía de ser que era como efémero, como as estructuras. Entón, non había moita polémica. Pois non vou, na avaliación de impacto, xa nesta zona da serra se recolleran materiais cerámicos dispersos. Estamos a falar de que co toda a atalaia está no alto da serra e pues, vais a os dous lugares que cite, co toda a atalaia, Penedo de Redondo, que foi onde se fixeron as intervencións, nun sitio que é como unha portela, de feito pertence á parroquia de Portela, e o lugar de Portela, e é un sitio que xa estaba, xa sabíamos da ocupación dende antigo, porque había estruturas non efímeras, vamos a decir, hai unha necrópole, que é a necrópole de Coto da Atalaia, que está aí no entorno do xacemento, e tamén hai unha explotación aurífera a de Montoural, que se sitúa a un quilómetro escaso en dirección noroeste da zona esa de excavación que nos fixemos. Eu usaría isto, pero vou probar. Aí está. Vale. Estaría eso, en dirección norte, palá, unha mina romana que aínda a día de hoxe se ven os sulcos, que é a explotación aurífera de Montoural. Entón sabemos que esta zona xa dende antigo xa sabíamos que tivera actividade humana e que xa se estuvera levando a cabo actividade relacionado co mundo dos mortos en época neolítica e de aproveitamento de recursos naturais en época romana. Pero isto que pasa aquí ao lado de Estero vai a completar, vai a meterse no medio entre unha cousa e a outra, moi no medio, moi axustado, porque nós non temos datacións máis que o fósil directo, que é a cerámica, pero que neste caso nos dou bastantes pistas e pinos non eran. Entón, a forma de intervención vou non explicar, porque como vos decía, todo aparece no contexto dunha construción de obra civil, como non, con palas e excavadoras, e como podedes ver, este era o resultado de pasar a excavadora antes de que pasáramos nós. Entón, como un no seu traballo ten que controlar o movemento de terras, cando vamos a facer a revisión de obra, nesta zona de aquí empezamos a encontrar, pero cerámica como que vai a coller patacas ahora dentro de un mes. Ti chegabas ali a zona de intervención, que vou volver para atrás, isto vai me incomodar un pouco o tempo, que estaba aberta pola máquina, era este o vial máis esta roncha que vides aquí, que despois limpamos en área. E entón, nese momento, ademais noutra parte do parque tamén salía cerámica, nos comunicamos de a Dirección Xeral de Patrimonio, que aparecen materiais, se para, se plantexa unha forma de intervención, cal era máis factible. Este cacho de aquí estaba aberto, porque falábamos antes de como plantear unha intervención arqueolóxica nunha obra civil. Non é fácil. O que é fácil a posteriori, pero no día que te atopas non vai ser fácil, porque eres ti o promotor e son os tempos. Entón, plantexamos limpar a zona que estaba a ver de onde procedía a cerámica, si, por que tanta cerámica nun sitio así. Sabedes que vou avanzar outra vez. A priori non é un sitio moi... Estaba moi movido o afloramento xa de pasar a maquinaria. Entón decidimos limpar esa zona e o que quedaba da plataforma do aeroxenerador que faltaba por abrir, facer o que buscábamos, o que... Ai, fume demasiado, perdón. A ver. Vou avanzar unha máis, porque así vedelo. Decidimos facer unhas sondaxes. Oi, isto non sei, toleou. Agora sí. Agora me funciona. Agora que non quería que funcionara.
Pero bueno, eso, vedes aí os sondeos, entón planteamos unhas sondaxes para poderemos ter unha lectura estratigráfica correcta. Que pasa? Que nesas sondaxes non sale ningunha estructura. As estructuras tiñamola donde estuvera a pala, aí. Aí era donde estaban as estructuras. Nos plantexamos as sondaxes na área que restaba por abrir, en función das obras que se iban a cometer, era unha sondaxe de 4x4 na zona da zapata do aeroxenerador, que sería a que máis afección iba a ter a priori, e despois as outras, isto é unha zona de lixeira pendiente, pois hacia baixo, en paralelo a donde saían os materiais. Fans as sondaxes, cero estructuras. Entón, seguimos, retiramos a capa vegetal, xa non me atrevo a darlle a isto, non sei que vai facer, vou a seguir, a ver si. E empezamos a limpar, a parte, despois de facer as sondaxes, que están aí, seguimos limpando a parte onde aparecía a cerámica e, bueno, pois mira, aquí temos un detalle de como planteamos a intervención e acabamos as sondaxes e dalle con que volve para atrás e, bueno, pois vou a facelo eu sola, veña, ala, aquí está, preparados, listos xa, empezamos a excavar. Aí deixame mirar, pues, é que non teño ningún tempo, María, tú grita, vale. Empezamos a facer as sondaxes e deixamos no segundo plano, xa tiñamos localizadas máis ou menos as estructuras, a limpeza final. Entón, resultados, totalmente nos sondeos sale algún material, pero nada de estructuras e nada significativo a nivel estratigráfico que non pudéramos ter visto xa no perfil cando chegamos. Este modelo de intervención combinada sí, permitiu-nos máis ou menos saber como era un solo, os perfis eran realmente cativo o sitio, a potencia que ten isto non chega en sitios nin a 50, nin a 40 centímetros, porque estamos nunha ladeira dun outeiro, chamase Penedo Redondo, estamos aí a media ladeira. E unha vez que facemos os sondeos, centrámonos na parte que tiña os materiais. Realmente este é un xacemento do que perfecto para este congreso, porque é efémero, pero super efémero. Hai dúas cabanas, dúas estructuras que non ocupan, a nosa intervención foron total foi 183 metros cuadrados, as cabanas deben de estar en 40 coa poeira, a outra estructura que temos, que vos vou presentar agora. Vos presento as arquitecturas efémeras, no pinos, perdón, pero que poderían selo, porque si Andrés pola mañán nos falaba de, vou ir para atrás si me deixa, si Andrés, oi, isto está volvéndose loco, perdón, pero vou ter que facer un minuto, que non sei o que está facendo. Algo está facendo ou estou non facendo mal, non lo sei. Bueno, pois volven a vir, veña, pois xa está, aí están, pois a presento. Pois mirad a distancia que hai entre unha e a outra, son aproveita a que está máis ao sur, que, bueno, é que estou dando eu mal. Perdón, home, vou deixar de pinzar isto, que son eu con a miña propia man, e volvemos para atrás, venga, para atrás. Venga, era eu, realmente, isto era un número cómico. Ahora empezamos, bueno, mira, collemos o rato e xa está, que isto é máis para min. Vale, aquí están, a liña esta que falaba Andrés de cando cae, pois sí, tenemos unha liña de pedras, pero nos esa línea de pedras a interpretamos, isto sería un pavimento, como un reforzo para un tipo de estructura feita con materiais perecedoiros que están protexendo a estructura polo leste. Supoñemos que o tema do vento aquí tamén está claro, que isto, si van no verán, non van a ter ventos do oeste, pero sí do nordeste. Estamos no alto da serra, entón teñen este depósito moi húmico con un pavimento,
Esta de aquí, tamén como unha media lúa, que neste caso se condiciona polo propio afloramento, porque en parte o pavimento incluso parece que o afloramento está desbastado para facelo cadrar co preparado que fan aquí. Son estruturas, xa vedes aquí, un metro, aquí pouco cabe, o que decía Ángel de estar de pé, aquí nin de pé, aquí acurricadiños e moi apretadiños todos. Entón sería algo así como un pisito de verano, así metes aí e xa. Entón, a distancia que hai entre unha e a outra están relativamente cerca, no medio dunha zona, como víades, con moitos afloramentos, e aproveitándose en parte. Este grupo estratigráfico 2 é un burato de poste, que xa vos anticipo, que despois daremos conta del, que nos aparece por culpa da pala, vamos a botar a culpa a pala, ao mellor encontrámolo xa na metade do que era o burato de poste, pero de centro saiu algún material tamén, e que posiblemente estuvese relacionado con algo desta estrutura. Esta nada aquí no medio das pedras, pois igual, se vos fixades, buscan a protección dos ventos do leste. E aquí temos outra estructura, que neste caso sería unha fogueira, que parece bastante lógico que estea nesta zona de aquí. Nos naquel momento dixemos, bueno, pues tampouco van poñerse a facer lume ao lado da casa, vamos a mover un pouco, entón por eso está. Pero bueno, como vedes, nun espazo moi pequeno se artella dúas estruturas posiblemente relacionadas coa ocupación, para abrigo, e unha fogueira, e non hai máis. O xacemento se este escavou Andrés. Andrés, hoxe vas a apartarte de aí. Aquí están as pedras perfectamente aliñadas. Claro, o que decía antes pola mañan tamén tiña sentido de como escavalas. A mí aquí o que sepa escavar unha cousa deste tipo, que faga un manual de como escavalas. Porque un di, bueno, pois empezamos por isto, pois facemos un corte e así vemos como é o depósito húmico e como se relaciona co preparado do pavimento. Non sei, pola experiencia que tiñamos previa, tanto él como eu, porque Andrés estaba formado parte do equipo, e tamén estuéramos en Miño, en outros lugares que salían cousas moi parecidas, dixemos, bueno, como sempre lo negro se mete debajo de lo amarillo, vamos a empezar por lo amarillo. Entón sacamos o amarillo, que era o depósito o botado. Entón sacamos o amarelo, siguen esta línea de pedras, que posiblemente fose algún tipo de reforzo ou de separación ou contraforte para esa estructura de materiais perecedoiros, ben sexan ramas, arbustos, entrelazados con coiros ou con outro elemento que lle dera maior estabilidade á parede ou abrigo. E cando acabamos de escavar, perdón, cando acabou de escavar Andrés, encontrou el meteorito. Acordabaste do meteorito? Eu xa borrara da miña cabeza que esta pedra que estaba xusto na base da parte esta negra, que tamén tiña a súa lógica porque é unha zona de afloramentos e posiblemente estuvese aguantando de algún tipo de o mellor material máis robusto que unhas ramas. Entón, este sería o proceso de excavación do grupo estratigráfico 1, que era que máis visual, e non estaba sola, pero nas outras non vou pararme en tanto detalle, simplemente presentárbolas, que son as que faltaban. Ese burato de poste que está aquí ao lado do grupo do grupo estratigráfico 1, que é o que acabo de comentarvos, e a escasos metros, pero que non supemos moi ben como relacionala. Está aí, solo nos aparece él, aparecenos un pequeno, ten un calzo cando escavamos nesta zona, como ben vedes, quedaba xa na zona do vial e aí a máquina xa afondara moitísimo. Entón, a parte que nos quedaba, pois deberon de ser como 20 centímetros de depósito con ese calzo. E a seguinte era outra, xuro vos que non é unha das que puxo Andrés, unha foto, se parece moito, pero non é, sabes?
Sí que temos estas pedras aquí abaixo, sí que temos esta liña que corta, que fai de... Pero vamos a seguir e avanzaremos vendo co material como non eran dous pinos. E por último, a estrutura de combustión, que é o grupo estratigráfico 7, que, volvendo á polémica das máquinas e das non máquinas, despois de facer esas sondaxes que vos decía, que cubrían o sitio que estaba intacto, que non aportaran ninguna estructura máis que algún cemento cerámico, para curarnos en saúde dixemos, bueno, pues vamos a decapar todo unha máquina para ver, asegurarnos que o cacho ese que sondeáramos cos catro sondaxes de dixemos, vou usar, ainda vou empezar outra vez a pintar a dominio, de 4x4 un sondaxe de 4x4 máis 4 de 2x2 non salirá nada. Pois efectivamente, o norte da sondaxe grande, daqui va onde estaba a máquina, decapando, aparecenos esa estructura o norte desa sondaxe, que era, bueno, nos interpretamos como unha estructura de combustión porque tiña moitos carbóns e ademais tiña este pau aquí, esta zona negra, moito máis negra, que nos a súa vez dixemos que, bueno, pois a interpretamos como un oué que podría ser incluso un pau que formase parte de algo permanente para pendurar algo e que ao final se absorbeu dentro da mesma estructura, pero que teria unha función dentro da estructura. Entón, aquí que temos? Pois eso, un sitio que está ocupado polos materiais que nos dan dende a principios do bronce, no bronce inicial. Non chamamos de calcolítico, xa, sin complejos, ala, venga, calcolítico, xa está, así que cada un que o poña donde queira. E agora os materiais que aquí están, que son a xoia da corona. Este, eu eso, tiña aquí moito escrito, pero a verdade é que ao final non... os materiais son a xoia do xacemento porque temos estructuras cativas a priori, con todo o que vistedes pola mañán, con eses longo, cabañas inmensas, sete pías, que eu estuve en sete pías, algo moi impresionante. Nos temos dúas cabañitas, pero temos un montón de materiais. E nese sitio tan pequeno sacamos 246 fragmentos de cerámica e 15 líticos. Atendendo a súa morfoloxía, fomos capaces de clasificar 20 cacharros. E algúns deles, como os que aparecen aí, que despois vou a ir un pouco máis ao detalle, somos capaces de facer as formas completas. Vamos, son cerámicas que sí que están xusto aí no bronzo inicial, porque temos dous campaniformes, temos un borde tipo peña, pero eu sempre quero pensar que a xente non tira as cousas mentre non lle rompen, entón tamén a poderon levar con eles e ser a vajilla da abuela, porque non, sabes, non é cuestión de andar tirando cerámica, tampouco creo que fose tan fácil facela. Entón, a min todo me casa. De feito, antes vi as cerámicas de sete pías e aquí temos unha casi clavada, que está de aquí, que tiña unha ángel que ten así como un borde, no borde está incisa. E as formas máis significativas son o cacharro 1, que vai ser este que vides ver agora debuxado, e o 2, que son dous campaniformes, e o este de aquí que se metería dentro do tipo peña, pero xa vedes, son sobre todo son formas simples. Hai tamén algunhas perfis en S, como os dos campaniformes. O tratamento técnico de cerámica está feita a man, está perfectamente, se ven as roturas, a técnica do urdido, porque están as roturas todas con parte dos churros entre elas. E o tratamento das pastas permitiu-nos establecer dous grupos ben diferenciados dentro da mostra. Por un lado, isto que vedes aquí arriba, que son cerámicas con decoración, e outras máis toscas, pero que se corresponden con formas de maior volume, como os cacharros 8 e 20, que despois vos
a acompañarei agora porque agora non funciona, entón vamos a seguir. Ves, por un lado temos estes dous, que serían os dous campaniformes, nos que temos casi partes de todas as partes do dendo o borde ata a base. Despois temos cacharros deste tipo, que xa son como de almacenaxe, formas abertas e pechadas. Estamos falando de recipientes de bastante capacidade, e as texturas varían. Non é o mismo a textura dun vaso campaniforme que destas, que son cerámicas moi toscas, xa se ven o grosor das paredes, e que non teñen case tratamento. En canto á decoración, a técnica utilizada nas decoradas maioritariamente é impresión, combinadas, nalgún caso, con incisións. E o cacharro 2, por exemplo, o 8, que non o temos aquí, pero o vamos a ver despois, aparece tamén a incisión con peites de puntas redondeados que imitan un pouco a decoración con cuncha, pero non chega a ser unha decoración con cuncha. Os elementos decorativos representados son de carácter xeométrico, xa vedes, rectilíneo, basándose nas liñas serpenteantes, porque non chegan a... E temos máis decoradas, que eu creo que podemos avanzar un pouco. Bueno, esta é a dispersión. Bueno, como isto non vai para adiante agora cando quería, bueno, os materiais saen donde están as estructuras. Agora, por eso puxen esta imaxe. Ben, vedes, a maior concentración de materiais está en torno ás estructuras, co cal nos creemos que, claro, entre isto e isto sai todo o material, co cal está claro que o usan aí, que é un material que está en uso, como está en uso isto para algo. Posiblemente o tipo de materiais, estas formas tan abertas, pode estar relacionadas pois, coa recollida de auga, o muxido de... Estamos falando dunha zona que a día de hoxe siga habendo pastoreo de cabras e ovellas. Quero dicir, posiblemente estuvera relacionado, pois se podría relacionar perfectamente con un tipo de campamento para subir o gando no verán. Co cal, temos, esta sería o vaso campaniforme con máis detalle para que podades ver un pouco, pois eso, da mesma peza tiñamos o borde, a panza e o fondo e a decoración perfectamente. Claro, a hora de facer o debuxo, pois íbamos moi, bueno, moi, moi de manual, de ti colles un vaso e lo ves e diste, ah, pois mira, xa teño o borde, teño a panza, teño o colo, tal. E a decoración é unha decoración impresa e incisa, combina as dúas neste caso, e líneas oblicuas horizontais. Este sería o 2, o seguinte sería esta que está, aparece así, eu non sei, estaba aí, solo non saiu o borde, que é o que nos identificamos como un tipo peña. É outra pasta de outras cores, con outra dureza e con outra decoración, que neste caso está incisa e en triángulos. Despois temos estes cacharros de grandes dimensións, con bocas moi abertas, son formas abertas completamente, que está relacionada con algo que, para transportar algo xa xeitoso. Eu sempre o asociei a líquidos, ou algo para muxir, ou algo así. Esta era que vos decía, que tiña un ángel en sete pías, que, vamos, totalmente parecida, e tiña decorado a parte superior do labio cunhas pequeniñas incisións. E os líticos non os recollo tan, porque eu de líticos, e tampén os que tiñamos nos, estaban todos fragmentados e solo eran 15 líticos, a maioría deles pulidos pero fragmentados. E para ir rematando, porque evidentemente ten que pasar o seguinte, aquí xa estábamos rematando, por eso elexín esta foto, porque o equipo, a verdade, teníamos moita sorte, era unha equipa moi boa. Aquí xa abriramos todo, xa vedes, estamos nunha zona da serra que aquí abaixo ten brañas, por eso a hipótese de que posiblemente estea relacionado con algunha actividade estacional
que non é un sitio recurrente, porque aparece eso e no resto do parque abrirose quilómetros de pistas, máis máquinas, e é a casualidade. Moitas veces estes xacementos, se non son por estas obras e por ir á obra, non nos guardamos atopado. Quero dicir, ao final a máquina fai falta. Quero dicir, a máquina, tanto para nós, que todos queremos ter un iPhone, están mal vistos os parques eólicos, pero todo o mundo quere ter batería. Quero dicir, aquí a influencia humana e o uso de maquinaria nunha intervención arqueolóxica, todo ten que ser con sentido común. Pero como é a vida, temos que aplicar o sentido común a todo, non podemos... Entón, cada quen polo seu propio vieiro, pero o que está claro é que o sentido común nunha intervención arqueolóxica o pon o arqueólogo. A administración nos soporta ou nos manda a actuar e o promotor nos paga, pero cada un ten que asumir a súa propia responsabilidade como arqueólogo. Que creo que se abriron aquí moitos debates e un deles é que cada un asuma a súa parte. Eu metín máquina, sí, a máquina xa se meteu antes. Nós fixemos, a equipa que estábamos traballando ali, fixemos unhas sondaxes, as sondaxes non deron nada, e volvemos a meter a máquina e saliron máis estruturas. Eu creo que os xacementos que hai é que esgotalos, porque se son efímeros van a desaparecer, e xa sei que non todo é, pero canta máis información e sobre todo canto máis, a nós se nos encarga este traballo para poder valorar cal é a potencialidade arqueolóxica dunha área. Se nós, como arqueólogos, chegamos ali e digo, ah, non, escabe la cabañita, me fui, pero non sei todo o que queda atrás. Entón, eu fago o meu traballo de investigación con unha metodoloxía arqueolóxica, con estratigrafía, con debuxo, con estudo de materiais, pero ao mesmo tempo, antes de que isto se volva a tapar, o que decía Ángel pola mañá, é que eso está aí, vos viste a miña imaxe do... A fotografía aérea ten unha máquina dun aerogenerador número 5 encima. Eso está, vai estar aí, pero nós temos isto aquí. Entón, eu quería quedarme de que o efímero nós, como arqueólogos, o convertimos en non efímero. Foi, sería efímero se non hubésemos excavado. Nadie sabería que estuera ali e desaparecería igual. Pero nós estamos lle dando... unha segunda vida. Desapareceu, sí, pero xa estamos todos aquí para falar do que desapareceu, que creo que é o noso traballo como arqueólogos, pois poñer un pouquiño de luz sobre o que é a arqueoloxía e o futuro dela. Bueno, pois eso, el tostón se acabou.